Hola, escoitase, sí? Sí? Bueno, pois boa tarde. Moitas grazas por participar nestas xornadas sobre a configuración da paisaxe no cinema galego, onde faremos un percorrido por eses materiais que constitúen a paisaxe. Estableceremos conexións ca fotografía, ca pintura, con as distintas artes visuais. Unha primeira versión deste curso estaba programada como curso de Brao para o Brao do ano 2020, que se suspendeu pola pandemia, por iso tamén estamos ben contentas no grupo de poder recuperar esas actividades que quedaron truncadas. A terra, a lingua e a emigración son os tres elementos fundamentais que estableceu o proxecto, que estableceron os grupos de recepción do proxecto de investigación Cine, Diversidade e Redes, desenvolvido polo Grupo de Estudos Audiovisuais, e que para a xente dos estudios de recepción caracterizaban a identidade galega no cine. Nestes 2 días veremos como eses tres elementos, a terra, a lingua e a emigración, van aparecendo nas reflexións do curso. A terra na súa vertente de territorio ou de paisaxe, variando segundo a consideración de clase, a lingua rompendo os seus silencios de sublime observación paisaxística que se establecen por veces e rompéndoas no cotiado traballo, e a emigración, ben a través dos tempos detidos pola ausencia ou das memorias ancoradas no exilio. Estes tres elementos do cinema galego tamén teñen moitas páxinas adicadas nos 4 volumes xa editados de Para unha historia do cinema en lingua galega, que tamén ven editando o GEA. Mais hoxe e mañá reunímonos con unha diversidade de perfís e de percorridos de xente que reflexiona sobre a paisaxe, investigadores, cineastas, directoras de fotografía, arquitectos e mesmo músicos, para pensar conxuntamente a paisaxe dende perspectivas e sensibilidades diferentes, que no seu encaixe foron configurando unhas estruturas do imaginario colectivo noso, unhas estruturas do imaginario colectivo a través dunhas imaxes de Galicia que facemos nosas e que se constitúen a través dun proceso continuado de literalización e socialización en nosas. Entón, este proceso vense desenvolvéndose non antes dende o século XIX, o tema paisaxístico na pintura en Galicia un pouco máis tardío que noutros lugares, cando menos dende inicios do XX, no século XXI tamén se revelou co novo cine galego e co cine deste século como un celme moi produtivo para o cinema galego. A paisaxe, por que é importante falar dela, por que nos parece central, porque reflicte a vez unha realidade material da nosa existencia, pero tamén unha realidade íntima de autosituación no mundo e social. Entón, a paisaxe permítenos traballar o íntimo e o social dende unha imaxe única e moi complexa. Fálanos de nós, como nos relacionamos ca contorna, pero tamén como nos relacionamos co noso imaginario. A paisaxe, logo ben, é un elemento privilexiado para pensármonos en colectivo a través das imaxes. Para comprender a profundidade desta abstracción, decidimos organizar 2 días as xornadas. Un de anatomía da construcción fílmica da paisaxe, que sería hoxe. Vamos a traballar un pouco as tomas, as luces, os planos, os tópicos, de onde ven da fotografía, como se fraguan e socializan esas imaxes. E sen esquecernos de como poder desvelar as ideoloxías recorrentes, a idealización que está detrás do traballo coa paisaxe. E logo mañá tamén as paisaxes do cinema galego, comparándoas cas artes visuais, co pouso da pintura, mesmo ca paisaxe portuguesa. Estas serían as 2 partes. Hoxe encetará a xornada Vítor Vaqueiro, que fará un análise de evolución fotográfica da paisaxe, que elementos a constitúen e o contraste das idealizacións ca situación real do país. Continuará Lucía Catoira Pan, dende a dirección da fotografía, para falarnos como se construe a paisaxe a través da luz, dese elemento fundamental e diferencial tamén da paisaxe. E, finalmente, Pablo Gallego falarános da súa viaxe por Galicia, revisitando cos mesmos planos o filme de Luís Alonso do ano 29, pero 80 anos despois, e confrontando a transformación de Galicia neste século. Pecharemos hoxe co filme e co acompañamento musical de Xurxo Souto e Pulpiño Viascón, que xa teñen aquí montado e probado todo o show que teremos de peche. Mañá encetaremos con Sara Donoso para falarnos do peso da pintura na construcción da paisaxe dos artistas visuais galegos, e tras ela virá Iván Villarmea, que fará casi un contraste dialéctico dende esa paisaxe sublime que é máis común, traballar a paisaxe rururbana,
que é tan habitual e que pouco se traballa sobre ela, e comparará ca portuguesa. E finalmente pechará Eloi Enciso reflexionando sobre a construción desa paisaxe de fronteira e literaria, de memoria e de exilio, nos seus filmes Arraianos e Longa Noite, destas paisaxes dos seus filmes que tamén son emocionais e simbólicos. E xa pecharemos co filme Arraianos. E ben, antes de rematar, quería agradecerlle a todos os participantes a súa xenerosidade para atopar un oco no calendario e para compartir con nos a súa reflexión sobre a paisaxe. Por suposto, a coordinadora do GEA, Margarita Ledo, sen que sería imposible organizar as xornadas. As nosas técnicas de investigación, Olaya Tubío e Sara Calvete, tamén a Jennifer, que nos axudará con distintas tarefas, e os servicios técnicos da facultade, a Reyes e Manuela en concreto, que están arriba. Entón, se vos parece, pasamos a primeira sesión con Víctor Vaqueiro, que presentará Margarita Ledo. A folla para asignaturas, quen precise o crédito, está na entrada. Grazas. Bueno, outra volta, boa tarde, e gracias por virdes, gracias tamén a todas as persoas que acaba de nomear Soliña e que contribuíron a que estas xornadas se materialicen, que levábamos tempo agardando por poder facelas. Gracias a Víctor, de novo na facultade, a Víctor Vaqueiro. Vedes que é unha seriedade constituinte a del, porque é unha persoa que está habituado a pensar a foto dende autores e autoras, bueno, fundamentalmente autores, porque son dominantes na imaxe técnica, dende os lugares, dende o xesto social, eso que nos vai identificando tamén como comunitas, e hoxe dende a paisaxe, que é do que nos vai falar. Pensar a foto como unha imaxe, obviamente que sabemos todas e todos que está mediada por un dispositivo técnico, pero tamén pola toma de posición, polo modo de enfrentarse ao real, ao modelo do autor ou autora, e pola interpretación ou polo modo que a incorporamos a nos mesmas como persoas que ollan para a foto. Hai un libro con Publio López Mondéjar, Pacheco, que fala, coido cun subtítulo de A memoria dun tempo dun país. E estas tamén son coordenadas que nos sitúan en Víctor Vaqueiro. E que nos sitúan en Víctor Vaqueiro tamén cando fai fotos. Porque, claro, pensar a foto, facer fotos, sería o que pomposamente chamamos teórico con mans. E tamén avanzando a propornos outra historia da foto. El realmente fai unha historiografía da fotografía. Seguramente o último texto, non sei se é o último, Víctor, pero é Imaxes abandonadas, a que publicaches a partir das conferencias en Didac, sobre José Suárez. Bueno, o último sai dentro de 15 días, disculpade que non nos saiba. Falarán, seguramente aparecerán ecos na súa intervención. Imaxes abandonadas con aqueles fotógrafos, bueno, que de alguma maneira se convirten en ancoraxes, como José Suárez, como Virgilio Viéitez. A súa tese tamén ten que ver, obviamente, coas fotos de Pacheco e do estudio Pacheco a través de dúas publicacións do ano 9 ao ano 36 del Pueblo Gallego e de Vida Gallega. Que estades vendo tamén que a foto como un elemento que circula no espazo público, nos medios de comunicación, é algo ao que se adicou. E tamén, para alén de pensar a foto, de facer fotos, recuperar e organizar e dar a ver, precisamente, o inmenso arquivo Pacheco foi unha das súas obras que están ao dispor, aínda están ao dispor. Como se chama aquel centro agora? Porque era o antigo Banco de España, en Vigo, como se chama aquel agora? Oficina da Deputación. Non, eso é despois, eso é o posterior, o que iba a ser o Centro Galego de Fotografía. Sí. Pero o arquivo Pacheco estaba naquele edificio... Ex-Banco de España e hoxe Casa das Artes.
Casa das Artes, eso que me referi, identificado como Casa das Artes, se o buscades. O outro sí que era precisamente nesa laboura e nesa idea organizadora, era un proxecto do Concello, se non me equivoco, para crear un centro galego da fotografía, que tamén se ligaría ao Centro Portugués da Fotografía, que, como sabedes, está na cidade de Porto, pero a partir do dinosauro, o dinoseto non foi posible. E quedou en oficina da Diputación. Son esas cousas que pasan, mudan os tempos, mudan as vontades, a metamorfose é unha constante entre nós e, bueno, aplaudímolo tamén, a metamorfose, que tamén pode ser a inversa. Bueno, entón, a paisaxe sabedes que sempre supón unha persoa espectadora, alguén que olla, ten este sentido tamén de fora de campo incorporado, e hoxe nós vamos a ser esa figura que olla para a paisaxe que nos presente Víctor Vaqueiro. De novo, grazas. El estuvo na facultade como profesor de fotografía, participaba do grupo de estudos audiovisuais. Lembramos aquela primeira publicación da discapacidade en imaxe, que el fixera os retratos, un proxecto de retratos con persoas con outras capacidades, e que é un proxecto do ano 2006, xa pasou algo de tempo, non? Pero o tempo pasa tamén para a foto. E agora imos a atender o que nos conte Víctor. Grazas. Moitas gracias, Marga. Obrigado a vos por estardes aí e ao grupo por convidarme. Sobre todo por convidarme nunha situación e por organizar este encontro nunha situación, espero ter ao final 2 ou 3 minutos para explicar estas palabras, nunha situación na que eu vexo a fotografía galega ou a fotografía en Galiza non nunha situación complicada, como se di sempre, ou complexa, senón verdadeiramente dramática. Sin máis, vou comenzar con isto que, xa digo, que espero ao final poder desenvolver máis un par de ideas. No ano 1792, un cura artista inglés, William Gilpin, publica un libro que se titula 3 ensaios sobre o pintoresco. Nese libro, el estabelece, por dicelo de alguna maneira, 2 blocos, e esos 2 blocos serían un de tipo, por dicirlo de alguna maneira, máis físico e outro de tipo máis ideolóxico. Entre os primeiros, sería, por exemplo, a rugosidade. Calquera persoa sabe que físicamente pode palpar a rugosidade dun cadro, dunha foto posteriormente, e logo hai outras cuestións de tipo máis ideolóxica. E en estas cuestións de tipo ideolóxico el centra esencialmente 2: a ruralidade ou o ruralismo e a antigüidade. Esa proposta de William Gilpin, pois interactúa como calquera outra proposta do tipo que sexa, pois con unha sociedade. E esa sociedade é a sociedade inglesa dos séculos XIX, que esencialmente, un pouco posteriormente a isto, a sociedade victoriana, e contempla dentro dela igualmente dous blocos de ideas. Unha idea e que son contradictorias, unha idea de tipo, por decirlo de alguna maneira, intelectual, e é o conservadorismo da sociedade inglesa do XIX, é iso que chamamos, que se acostuma denominar unha das polas, o puritanismo, e despois como filosofía de entronque, como filosofía de ancoraxe á realidade, ao positivismo, é dicir, esa idea de que na factualidade, nos feitos, na realidade, na ciencia, pois está a verdade. Todo iso que está, digamos, máis ou menos ensamblado na teoría, choca ou confróntase na realidade con un proceso que é o proceso de posta
de posta en marcha nese longo proceso que dura 100 e pico, depende dos autores, 100 e pico, 200 anos, que chamamos a Revolución Industrial, verdade? E esa Revolución Industrial pois implica cousas que hoxe casualmente nos son tamén coñecidas, como é o abandono do campo, a desplazamento de grandes masas á cidade, a instalación de persoas na periferia das mesmas, e con eso, a mudanza do territorio. Quixera que se comprendera esta idea, porque eso é o que vai... Tiroteo. Isto é o que vai constituir, en certa maneira, un dos eixos do que ven a continuación, e aí, digamos, hai unha contradición entre dous blocos sociais. Un, o estrictamente productivista, é dicir, a 1792, a burguesía revolucionaria que 3 anos antes asaltou a Bastilla en París, e despois outro grupo que podían ser pois a nobreza, ese grupo que dedicado fundamentalmente a eso que vemos en moitos cadros, en moitos filmes, a caza do raposo, e de alguna maneira, eses dous grupos propoñen unha paisaxe diferente, ou xeran unha paisaxe diferente. É dicir, frente a ese deterioro da paisaxe inzado cada vez máis por hangares, por o que chamaríamos hoxe jalpóns, por fábricas, etc., pois hai un intento de defensa da paisaxe tradicional, verdade? E entón, eso é, digamos, unha construción intelectual que vai dar orixe á paisaxe. Gustaríame distinguir, non hai nada que distinguir, porque sei que todo o mundo ten claro, que por unha parte está un fenómeno físico, visual, etc., de tipo natural, que sería a natureza, que sería o territorio, e por outro unha construción intelectual, unha construción, polo tanto, ligada á perspectiva de clase e á perspectiva de quen ve, que sería a paisaxe. E esa paisaxe pois fai interactúa ou xera ao seu redor un grupo de conceptos, de aspectos, e é, como vedes aí, o natural frente ao cultural, isto que acabo de decir, a expresión en gran medida da representación da nación, como é a nación, que nación representamos. Evidentemente non é igual a nación que se representa aos ollos de un burgués que procura esencialmente o beneficio e que non ten tempo, vou non ir adiantando, e que non ten tempo para pasar horas diante dun pintor para que reproduza a súa efixe, frente a de un aristócrata que pois ten todo o tempo do mundo, porque é un ocioso, igual que os monarcas, como podemos seguir comprobando hoxe en día. Entón, e por outra parte, queda, digamos, esa cuestión do pintoresco ligado á cámara. É dicir, é nese momento non, un pouco máis tarde, cando se vai a establecer a ligazón entre o pintoresquismo e a cámara. Inmediatamente, poucos anos máis tarde, vai aparecer a fotografía. Poño aí dúas datas, 1826, para sinalar a primeira fotografía da que hoxe temos noticia, unha fotografía de Niepce, que é unha fotografía dos tellados de París, ou o ano 1839, o momento no que a fotografía se presenta en París mediante unha asamblea conxunta das asambleas de ciencias e letras. Esta idea de dunha asamblea formada por dous sectores intelectuais, digamos, os artistas, definido así nun sentido amplo, e os científicos, dan pé e de alguna maneira reflicten para pensarmos o que é a fotografía. A fotografía era medio ciencia, medio arte. A ciencia asentaba na idea da química, produtos que permiten facer unha fotografía, e esencialmente unha idea a oxidación de sales, de prata, e a outra pata é a óptica, verdade?
curioso que unha persoa tan culta como Baudelaire xa estabeleza neste momento o que podería ser a semente da cisisión entre ciencia e arte ou entre fotografía e outras cousas. Hai un texto moi famoso del que se titula O público moderno e a fotografía, no que el, creo que o texto é do ano 41, no que el di que benvida sexa a fotografía si é que ela serve ao labor do etnógrafo, do pesquisador, do xeógrafo, etc. Pero, e creo que cito literalmente, pero si deixamos que penetre nos territorios donde o home coloca a súa alma, entón malfadados de nós. Quero dicer que parece mentira que unha persoa culta como Baudelaire que xa estabeleza ese corte entre as dúas, o que vai, digamos, presidir toda a historia da fotografía, digamos, entre como diría Foncuberta, entre a adherencia ao representativo, a adherencia á realidade e ao outro territorio de unha fotografía diferente que non sei como chamarlle, porque se chamo creativa estou dicindo que o documental non é creativo, o cal non é certo, pero sabedes o que me refiro, non? Fotografía, digamos, fabricada ou fotografía de outro estilo. Ben, como reflexión, como proxección desta idea entre ciencia e arte, como expresión da cuestión documental e demais cousas que vemos a continuación nesto, aparece un álbum, xa nos vamos achegando onde eu quero ir, un álbum que é esencialmente de paisaxes, verdade? É o que lle chaman un álbum que publican os franceses que se titula así, Excursións daguerrianas porque aparte de que porque Daguerre é un dos inventores da fotografía, porque todas estas fotografías, esa que vedes aí, pois están feitos con daguerrotipos e logo, posteriormente, pasados a papel. Conviría tamén que entendéramos que este século, o século XIX, pois é o século do colonialismo e que, en ese sentido, pois, alén do colonialismo que coñecemos, vou obviar certas cousas porque me interesa ir levando a charla onde a quero levar, digo que ademais desa penetración de Inglaterra, pois, digamos, nos mares do sul, etc., Australia, e a creación india, a creación da Commonwealth, a parte da penetración, poñamos por caso, en Francia, o que se chamou posteriormente África Occidental Francesa, hai unha penetración que vai marcando ao propio tempo a base para o xenocidio, que é a penetración no oeste americano, é dicir, como avanza a conquista desde o leste cara ao oeste e como aí, sobre territorios nos que viven os auténticos norteamericanos, que o que pasa que os auténticos norteamericanos hoxe coñecémolos como os comanches, apaches, semínolas, paunis ou pes negros, pero esos eran os auténticos norteamericanos que foron masacrados polos que eran chineses, polacos, irlandeses, etc., moitos deles invadindo isto, perseguidos pola lei. Pero, digamos, sobre esos inmensos territorios virxes construense un concepto de paisaxe ao cabo dos grandes, por obra dos grandes paisaxistas norteamericanos como é o Sullivan, que fotografara, por certo, 10 anos antes a Guerra Civil. Paro aquí nesta fotografía e quixera que vos fixarades nesa enorme pedra. Esta é unha fotografía, como vedes, do ano en Utah, no ano 1868, e esta é a mesma fotografía feita no ano 1975, casi 100 anos despois. Hai un grupo de fotógrafos e topógrafos que se chaman así, proxecto de asentamento refotográfico ou de esbozo ou de deseños, cuxo proxecto consiste en refotografar as fotografías que os pioneiros fixeran antes, co cal xa vedes a donde nos conduce isto, verdade? Condúcenos á confrontación a paisaxe, como se altera e como se altera, digamos, o soporte da paisaxe, o territorio. No ano 51,
os franceses deciden tamén establecer un álbum, e isto ocorre tamén en España. Isto ocorre en España un pouco máis tarde, pero no século XIX, no que o Ministerio da Guerra proponse regalar un álbum constituído polos grandes barcos da Armada Española, dirixidos, según eles, a opinión pública, aos demais países e a prensa. Parome en isto porque me parece como apuntamento interesante o feito de que verdadeiramente entendedes que no século XIX, no que España xa leva perdido algo así como 80% do seu imperio colonial, bueno, ou máis, porque eu creo que nesa altura xa só queda Cuba e Filipinas, os grandes exércitos europeos non se sentirían demasiado emocionados pola Armada Española. Por outra parte, o público xeral tampouco. E entón, a donde vai dirixido realmente eso? A prensa e, polo tanto, a propaganda ideolóxica. E esa propaganda ideolóxica é a mesma que fai a misión heliográfica, isto con monumentos de Francia que esencialmente tentaban homoxeneizar o que lle chamamos hoxe o hexágono, é dicir, tentaban impor a idea do francés sobre bretóns, sobre vascos, sobre occitanos, provenzais, etc. E vou marcar, e aquí, e con isto, entro xa definitivamente na paisaxe galega, e aquí isto non é unha paisaxe correspondentes ás fotografías da misión heliográfica, pero sí a Legret, que é un dos membros desta misión. Ben, cambio aquí, se vos dades de conta, estou designando con unha especial, digamos, grafismo, consistente nun fondo azul, e paso aquí un fondo azul con un perfil branco que se refire a aspectos que teñen lugar en Galicia. No ano 1856, en Vigo, temos noticia deste fotógrafo. Non sabemos que é o que fai, pero non sabemos como o fai, porque non chegou a nós ningunha fotografía del. Sí que sabemos, hai unha longuísima reportaxe sobre el, da cal porei un pequeno anaco aquí, no que fala de que se dedica a vistas de árbores, a fervenzas, a cachoeiras ou a paisaxes fluviais. Precisamente recollo o que me interesa desa reportaxe. É unha reportaxe aparecido no xornal La Oliva no ano 56. Xa vedes, non? Bueno, diríamos hoxe, coa nosa perspectiva un poquito hortera, verdade, a descripción, pero tamén hai que comprender que pasaron 150 anos e que todo o mundo tiña dereito a este tipo de desafogos. Agora ben, é dicir, todo este tipo de discurso que acabamos de ver aí por ese López de Vega, que non sei se será un xogo con López de Vega e unha asignatura humorística, iso ten que ver con eso que un dos grandes historiadores da fotografía, Helmut Gershheim, alemán, ten especificado como características propias do pictorialismo. Seguramente eu lanzo aquí esa hipótese de que verdadeiramente Ricaud ou Ricot, porque non sei se será francés ou se será occitano, pois verdadeiramente con ese intento de transformar a realidade, veremos como eso se vai concretando en fotografías, de augas movidas, formando esa especie de superficies cotonosas, algodonosas, de simetrías, eso que pasaremos agora a ver xa especificamente na paisaxe galega, de ennobrecemento, e ennobrecemento quere dicer tamén falsificación da paisaxe, verdade? É dicir, eso que
o que chamaron os ingleses aí nos primeiros tempos do século XIX, a aristocratización da paisaxe, verdade? E, polo tanto, a pegada de clase existente na realización desa paisaxe. Digo que a min dame pé a pensar que isto fose un primeiro pictorialismo. Se así fose, pois teríamos aquí un fotógrafo que no seu tratamento da paisaxe pois está en ondas con eso, o pictorialismo histórico realmente despega no ano aproximadamente no ano 1890. O que ocorre que antes hai iso que lle chaman un protopictorialismo, dos cales veremos algún exemplo aquí, e como aproveito para dicer como en Galiza en gran medida pola guerra civil e pola ditadura que seguiu, eso continuou fotografándose con ese esquema cando había xa 50 anos que morrera en Europa, e digo que me lanzo a hipótese difícil de probar, porque eso quedaría probado o día que apareceran fotos del, pero sinceramente vexo difícil. Ben, e nestes momentos, en 1860, cando temos o que probablemente sexa a primeira fotografía de paisaxe galega, ou unha das primeiras conservadas, non? Que é unha vista xeral da Coruña en 1860, deste fotógrafo de ascendencia francesa, como todos os que actuaron aquí, os apelidos son franceses, italianos, Prosperi, Abrillón, Sellier, etc. E entón, pois aí está, interésame pararme un momento nesta fotografía porque é curioso como el construe a paisaxe, verdade, e non, digamos, co que sería esperable, pero xa veremos como isto ademais se repite, e o outro tamén, co que sería esperable na fotografía, é dicir, unha fotografía que esencialmente recolle ou digamos, plasma a perspectiva, nunca mellor dito, do renacemento, do perspectivismo, verdade? Liñas de fuga, converxencias, etc. Aquí el o que fai é construir esa profundidade con planos sucesivos. O primeiro sería isto que advertimos, xa vedes aí unha unión e aquí outra, é dicir, son tres fotografías que posteriormente se encaixan, porque non existían en ese momento cámaras panorámicas, pero todo o mundo tiña a vocación ou a expectativa panorámica e, polo tanto, querían recoller esa paisaxe, até o punto que este tipo de paisaxe chamase así, fotografía de paisaxe, este tipo de fotografías chamase formato paisaxe. Entón, el construe, como digo, en primeiro lugar, con unha franxa que supoñemos que debe ser verde, campos, etc. Un segundo territorio composto por esa liña de casas, de construccións, etc. Isto que vedes aquí, redondiño, non é unha falta, non é un erro, nin un problema que tal. Aí, se o ampliades, veredes escrito en pequeniño Afrillón, é dicir, é a pegada do seu tal. Unha terceira, que é xa, pois, de alguna maneira, a riqueza da ría chea de barcos e o movimento e isto, e finalmente a cuarta aí donde hai un elemento que nos ancora na cidade e que nos ancora no pasado, que é a Torre de Hércules, verdade? O que foi o faro romano. E nestos momentos tamén, non traio aquí porque realmente é un álbum de Cisneros moi centrado na monumentalidade, e este é un álbum sobre Compostela que se lle regala a raíña Isabel II con motivo da súa asistencia a exposición que se chamaba daquela regional de Compostela do ano 1858. E no ano aproximadamente, ao redor dos anos 1885, a familia, a parella formada polo italiano de Perugia, Filippo Prosperi, e a pontevedresa Cándida Otero, pois publican un libro, eu penso que máis que un libro, é un álbum de fotografía. Eu tiven na man os restos, era un pequeno álbum con fotografías, pero non é estrictamente, por eso non traio ninguna, non é estrictamente de paisaxe, senón do que chamaríamos hoxe paisaxe urbana, verdade que sí, pero un termo que aparece na fotografía ao redor dos anos 70. Traio isto aquí porque xustamente o título dese álbum é Galicia pintoresca. É dicir, outra vez se recolle a idea de pintoresquismo.
Teño aquí este fotógrafo como exemplo clarísimo de pictorialismo, porque me interesa, xa digo, plantar ou chantar ou suxerir as raíces do que vai vir a continuación, non? Isto é fotógrafo, xa digo, pictorialismo de pleno momento pictorialista, 1898, e esa querencia polos reflexos, veremos máis adiante fotografías en este sentido galegas, digo polos reflexos e pola simetría. En gran medida poño isto porque me interesa de alguna maneira conectar os que son profundamente fervente defensor do cruce do particular e do universal, digamos, da nosa particularidade galega coa universalidade o mundo que pertencemos, ao cal non podemos estar alleos. Por iso digo que establezo relacións coa paisaxe. Veremos algunha foto de Casado como ten relacións con esas fotos que vimos de O'Sullivan. E aquí sería, despois xustificarei a brevedade e a rapidez de todo isto, da miña intervención. E isto serían as 4 liñas que eu advirto notablemente diferenciadas na fotografía galega. Panorámicas de interior, digamos, esencialmente provincias de Lugo e Ourense, aínda que tamén do interior da provincia de Pontevedra ou de Coruña. A análise do movimento das aguas, máis ben sería a conxelación, é dicir, ese tipo de fotografías que procede de un longo tempo de exposición, ou se queredes dunha longa velocidade de obturación. Despois, a cuestión dos reflexos, tema moi querido, porque o reflexo implica a duplicidade e aí detrás hai todo un inmenso mundo. Recomendo-vos a lectura dun magnífico libro de Philippe Dubois que se titula, non está traducido ao galego, El acto fotográfico de la representación a la reflexión, el acto fotográfico, no que hai un capítulo dedicado a mitos fotográficos. Digo que os reflexos pois queren decir o dualismo, queren decir o dous, queren decir a contradición, pero tamén queren decir a proxección de un mesmo sobre as augas, polo tanto o mito de Narciso, tamén a reflexión no espello que funciona como escudo, polo tanto o mito da Gorgona, da Medusa Gorgona e Perseo, todo isto e tal. E despois o que eu considero unha auténtica obsesión na fotografía galega nos primeiros anos, nas primeiras décadas do século XX, que é o que podíamos chamar a estética ou a dialéctica da árbore máis o piñeiro. Perdón, eso está mal, do árbore máis o mar, árbore e piñeiro é o mesmo. E que prova evidente témola no propio himno, que non fala, digamos, das especies que cabería esperar, das especies autóctonas, que si carballos, que si castiñeiros, amieiros, bidueiros, non, salgueiros, non, falan dos pinos. Fixadevos ben o que eso significa, é dicir, o himno é de 1890, os piñeiros introdúcense unha especie a principios do século XIX e outra ao redor do ano 1850, cando Pondal traballa no himno, hai 40 anos que están esos piñeiros, e, sin embargo, xa digo, hai algo que aí chama a atención e que me parece. Ben, para desenvolver este traballo, eu traballei sobre esas 4 coleccións. O Portfolio Galicia, unha obra de Pedro Ferrer, de 1904, Las bellezas de Galicia, non ten data, pero calcúlase que é do ano 1930-32, estampas de un editor que se chama Gil Cañellas. Estampas de Galicia é unha obra do 36, queda interrompida, xa vos imaginades, pola guerra, e o autor é Casado, e finalmente Vida Gallega, que é unha revista que se publica, como acaba de decir Margarita, desde o ano 9 ao ano 36. Tamén falece no 36. Teño que dicer que, sendo honrado, eu non teño o Portfolio Galicia, sí que teño Las bellezas de Galicia e Estampas de Galicia, que son álbumes, pero non completos, e despois vin
ese número total de fotografías, 1675, con toda sinceridade, eu creo que son unha persoa sincera, para poder tirar unhas conclusións un pouco máis fundadas, teria que ver, en vez de esas 1600 fotografías, estiven botando un cálculo así de tipo estatístico, tiña que ter visto unhas 12 ou 13.000. Pero non me deu tempo a velas, como é obvio. Sí que hai algo en común, e é que hai as percentaxes de fotografía, de paisaxe con respecto ao resto, son esas que tedes aí e tal, e iso lévame a pensar o seguinte, que na construcción da identidade galega o mellor resulta que é máis importante o que xa apuntaba, por eso citei a misión heliográfica, os monumentos, que a propia paisaxe. E dicer que en todas esas publicacións os monumentos teñen unha percentaxe superior á paisaxe. Queda eso aí tamén como hipótese de traballo e Deus proveerá se é que provee. Bueno, e aquí temos, vamos pasar unhas cantas imaxes, aquí temos, pois, as imaxes do primeiro tipo, verdade? É dicir, construccións sobre sobre a horizontalidade, é dicir, liñas, sucesivas liñas, aí sería unha, aí sería outra, que van definindo segmentos, este sería o primeiro, este das árbores e este sería o segundo, o terceiro, cuarto, montañas, e quinto, o ceo. É dicir, unha fotografía, e destas hai moitas montadas sobre a, como digo, horizontalidade. Ás veces, isto sería o que chamaríamos hoxe, no ano 2022, a paisaxe intervida, é dicir, paisaxe na que fica presente a acción humana sobre ela. Aí tedes tamén ese estudo en profundidade de Malpica, aínda que aparece xa nos anos 30, hai unha fotografía de Pacheco moi parecida a esta, na que todo isto é un inmenso muro. E aquí temos a fotografía que vos digo... Que pasou? Sí, a fotografía que construe sobre as verticais, é dicir, sobre as converxencias de liña, é dicir, unha fotografía, pois, de blanco, da Coruña, e unha fotografía, pois, digamos, relativamente complexa, verdade, na súa elaboración. Por unha parte están esas liñas, ese primeiro, digamos, ese primeiro tercio inferior da imaxe que se construe sobre a converxencia de liñas, para logo, como se dixéramos, intentando que nese ritmo vertiginoso que marcan esas converxencias, como se el suxerise que a mirada desexase descansar, e entón, pois, deseña un mar, aí están xa as árbores e os piñeiros, falaremos desto máis a seguir, e pequenos, como se dixéramos, pequenas penínsulas, isto que entran no mar, e finalmente o fondo co oceo, etc. Non é moi boa calidade, pero esta fotografía pois é a reproducción feita, penso que precisamente do álbum ese de 1904 bueno, pois é o que acabo de mencionar antes, isto, Portfolio de Galicia. E esta foto, interésame tamén comparala con esa que antes puxen de Legré, que tamén era unha onda. Que ocorre? Que esa onda, digamos, feita de noite, dalle un componente diferente, dalle esa componente de misterio, de romanticismo. Hai zonas oscuras, hai zonas moi subexpostas pola propia falta de luz, e iso pois implica, xa digo, a oscuridade e o negro, e onde está o negro pois está o misterio e ás veces a morte, como ben se encargaron de comunicarnos o cinema expresionista alemán dos anos 20, verdade? É dicir, pois o que sei, Nosferatu, o M. Aquí está esta idea, que tamén se repite con frecuencia, e aí tamén é interesante isto, é dicir, que xa esta imaxe que aparecía nos álbumes franceses ou franceses esencialmente do XIX, é dicir, a persoa humana
como escala para poder comparar, e esa fervenza, freixa ou cachoeira, como se queira chamar, en Merza. E esa, como decía antes, velocidade de obturación baixa para reproducir esos aspectos que hoxe que nos sigue emocionando, como nos siguen emocionando ou como siguen emocionando as postas do sol por moi horteras que sexan, e que sexa algo repetitivo, insistente. Aquí tedes uns muiños de Cabral é un bairro de Vigo, e outra vez convertido aí a auga en algo casi sólido, verdade? E aí, pois, outra vez, isto é claramente, hai algo que me incomoda, pero que non podo evitar. É dicir, a mí gustaríame poder poñer aquí non unha reproducción da foto, sino unha reproducción, non unha reproducción dunha reproducción, sino unha reproducción do original, un escadriñado do original, pero o original seguramente non aparece, porque aí ten esta foto, ten aí esa rugosidade, e esa rugosidade é propia do pictorialismo. Verémolo, xa digo, no caso de Smith de las Heras, do que pasaría a falar. E aí tedes, pois, o que vos falaba, verdade? É dicir, os reflexos na auga, todo isto que implica a dualidade, todo isto que implica os reflexos, xa me refiren a él. E tamén outra cuestión que implica a duplicación e que implica a simetría e que implica o equilibrio. E isto, sobre todo, se a auga está tranquila, pois eso parece, por decirlo de unha maneira original, que casi nunca se escoita, un remanso de paz. Isto... aí tedes o mesmo. Esta fotografía non está o traballo de Belver, un fotógrafo de Pontevedra, que era xuiz, e isto pois non está documentado, e entón todas as súas fotografías están feitas, están datadas entre 1920 e 1950. Oye, pois casi non pagaba a pena, porque como comprenderedes, unha fotografía no ano 21, cando estamos aínda no período monárquico, frente a unha fotografía no ano 35 ou 36, período republicano, ou ano 50, ditadura, pois supón contextos moi diferentes, aínda que isto é o que hai. Sabedes que ese asunto da simetría, ese asunto do reflexo, en moitísimas circunstancias, mesmo nunha situación tan dramática como é as inundacións, os alagamentos que acontecían con relativa frecuencia en Padrón. E aí está o último grupo ao que me quería referir, quero dicir, antes do 36, isto, que é esa estética, esa dialéctica entre o piñeiro e o mar. Traio aquí só para que vos deades de conta unhas fotos que son todas tomadas por fotógrafos anónimos en Marín, é dicir, na ría de Pontevedra, mesmo nesa parroquia, en Portocelo, e é a constante insistencia neso, é dicir, mar en primeiro, en último termo, terra no primeiro e entre os dous os piñeiros, ás veces posta do sol incluída ou contraluz incluído. É un cadro ben coñecido de Castelao do ano 29 que nin siquiera ele é capaz de sustraerse a esa estética, quero dicir que é algo que pagaría a pena relacionando isto co que decía antes do himno, pois meterlle o dente por aquí a ver que ocorre. Ben, isto que acabo de ver, recapitulo os piñeiros e o mar, as augas movidas, ou da velocidade de obturación que decía eu, a simetría, o equilibrio, todo este tipo de cousas, as paisaxes, son o que podíamos chamar de verdade a cara amável do país, é dicir, isto que, que bonito é, fíjate, isto que Galicia é tremendo, non? E agora ven
a outro. Non quero decir con isto que isto non sexa cara amable, senón que a outra cara. A min particularmente interésame máis este outro rosto do país, pola simple razón de que outro ten moito a ver coa repetición, coa copia, e digamos, eso non avanza, é dicir, se ti te metes por un camiño de repetición, pois non importa que sea fotografía, tanto ten que sexa fotografía, cinema, poesía, novela, pois o asunto non avanza. Aquí hai unha fotografía de Federico Maciñeira, unha persoa que non é fotógrafo, el de feito asina as súas fotografías como aficionado, pero é unha fotografía inmensa, é unha fotografía que merecería que nos paráramos con ela comentándoa 5 ou 10 minutos, que non o imos facer, pero son varias cousas. Primeiro, como é posible dar esta potencia a unha masa, é dicir, coa potencia que ten unha masa de canteira, verdade? Ansel Adams, sin persoas, é dicir, un dos grandes paisaxistas do século XX, pois ten recollidos imaxes deste estilo, sin xente, pero ademais desto, como se marcan os niveis, hai 3 homes inspeccionando, o que publicamente chaman inspectores de obras, pois inspeccionando os traballos de los que se lo están currando aquí abaixo, incluídas as que o están currando, porque esas dúas que están aí, que teñen o vestido movido, son mulleres. E ali abaixo, decir, esa secuencia de traballo articulado en 3 niveis, en 3 camadas, verdade, coa súa correspondente reflexo social. Aquí, xa digo, outra imaxe, e esta é unha fotografía do ano 36, e vou poñer precisamente unha fotografía de Ansel Adams, que é a mesma idea, verdade? É dicir, a curva dun río. Home, tedes que recoñecer que se o río se chama Snake, pois ten media fotografía feita, xa, claro, e que efectivamente as montañas do fondo son moito máis, digamos, airosas, etc. E tamén, esta é outra fotografía, estamos falando, fixadevos ben, esta é unha fotografía publicada en 1904, o cal quere decir, o único que sabemos dela é que se publicou en 1904, pero que pode ser de 1900 ou de 1885, é dicir, non sabemos cando, e digo que é unha fotografía que se está facendo arrancando o século XX ou finalizando, poñamos, o XIX, é unha fotografía moi, e nunca mellor dito, arriscada, non? É dicir, aí, digamos, esa visión do mosteiro de Carboeiro, alá o que hoxe son as Fragas do Eume, pois verdadeiramente interesante. E isto, pois xa digo, isto calquera paisaxista norteamericano do 19 asinábao. Se alguén sabe onde é Penarruca, é dicir, eu gábome de coñecer moi ben o país e de verdade que non coñezo ningún sitio que se chama Penarruca, pero ademais non é eso, que o busquei e non hai non teño ningunha referencia. Se alguén o sabe, que é da súa zona tal, pois isto, que avise. Traio aquí 2 fotos, esta é a seguinte, esta é unha foto de casado que é, decía Robert Capa, se non che saiu ben a foto é que seguramente non te achegaches, se non fixeches a foto que querías é que seguramente non te achegaches o suficiente. Pois seguramente o que ven a continuación, que non é un mal fotógrafo, non se achegou o suficiente. Casado, desde logo que sí. Este é o mesmo, é dicir, isto que vemos aquí, estas dúas tal, é o que Casado camiñou até aí para fotografar. Penso que, sin ser esta ni moito menos unha fotografía mala de paisaxe, pero penso que tal. E isto é ao que me refería, esta é unha fotografía, sí, feita no ano 36, e isto é Ribadavia, verdade? E pensemos nesa fotografía de Russell, a terceira ou a cuarta que puxe, donde el, digamos, magnifica a natureza frente a aquela casa, hai un paisano ali debaixo do Penedo, e ali abaixo hai tamén unha casiña pequena e tal. E isto é o que fai el, pero non cunha casiña e un paisano, senón cunha vila como Ribadavia. Entón el, pero magnifica isto a natureza, e en este caso a potencia da pedra, deixando atrás Ribadavia. Ben,
E entramos xa na última fase, estamos agora xa vou percorrer o último tramo que me queda, que é do 50, digamos, desde o ano 50, ou desde o ano, se queredes, 40, pero no 40 estaba a cousa mal para fotografar, ao ano 75. Termino no ano 75 porque se me meto na fotografía contemporánea, pois isto sería algo de non terminar nunca. A min o que si me parece parecíame máis interesante, do meu punto de vista, pois sentar os alicerces da, digamos, do que está vindo hoxe ou do que ven a partir do ano 75. No ano 55 publícase este libro, A familia do home, de isto que fai o compendo, un fotógrafo norteamericano de origen alemán, Edward Steichen, que paga a pena que lle botedes un ollo. Esta é a portada, non ten nada significativo da paisaxe, pero comento en dúas palabras o libro, aínda que creo que o máis interesante é coller o libro na biblioteca, botarlle tranquilamente un ollo devagar e despois ler a crítica que fai Roland Barthes ao libro como ideoloxía, digamos, do que se está establecendo a partir do ano 45, é dicir, eso que lle chaman a fotografía humanista, a que non me vou meter aí, entre outras cousas, porque Barthes vai dicir isto en moitas máis palabras e con moita máis precisión do que eu. E esencialmente a crítica vai porque, aparte de que o libro está cheo de citas de orixen bíblica, pero basease nunha idea, non? Que o xénero humano somos unha grande familia. Entón, home, pois, verdadeiramente que lle digan eso, que somos todos unha grande familia, a un rapaz ou unha rapaza de Uganda de 30 anos, con un 50% de probabilidade, doente de sida, comparado con un rapaz ou unha rapaza que vive en Manhattan, pois non deixa de ser un insulto. Isto xa digo, a parte do golpe, da pegada, da profunda pegada religiosa e esencialmente, digamos, de delimitación de bloques nun contexto de Guerra Fría. Ben, de aí sai un tipo de fotografía que, como decimos que os humanos somos unha gran familia, unha fotografía que é de tipo humanista. Vou centrarme nas dúas últimas persoas que aquí actúan, que son Veiga Roel, e que podíamos dicer que unha persoa inmensamente preocupado pola técnica e que practica o que podíamos chamar, e eu creo que el mesmo di, un pictorialismo temático, é dicir, algo pois que vai intentar incidir nesa idea, veremos as súas fotos, do ser humano, do protagonismo do ser humano, e que no seu contexto móvese pois ao redor das agrupacións fotográficas, dos concursos e das convocatorias esas que lle chamaban salóns de fotografías, que daban premios. Os premios normalmente eran unha copa como que lle dan hoxe será máis pequena que a que lle dan a Rafa Nadal cando gaña a Wimbledon, non? Pero cousas así deste estilo. E vamos ver, xa digo, as fotografías. Esta é unha fotografía de Veiga Roel, como vedes aí, aproximadamente no ano 1960, e esta é unha fotografía de un dos grandes do pictorialismo inglés, Peter Henry Emerson, do ano 1885, 75 anos antes. E seguimos exactamente igual, é dicir, barca, quizá aquí, máis néboa, barca, pequeno regueiro, árbore e pescador ou isto, non? Seguimos aí, ou aquí, coa duplicidade do que falamos antes, do reflexo, aquí igual, sempre os caneiros, e aquí, pois, un pouco na liña no que acabamos de ver antes. Ben, non sei por que saltou isto.
Bueno, e agora, digamos, pasaremos revista a este Inocencio Smith de las Heras, un magnífico profesional que seguiu facendo pictorialismo, é dicir, paisaxe pictorialista ao longo de toda a súa vida. É dicir, o pictorialismo morre no ano 1914, cando comeza a Segunda Guerra Mundial, e cando despois xa ocorre o que ocorre. Guerra, 1917, Revolución Rusa, e pois o que xa sabedes perfectamente, existencia das vanguardas, tres polos que serían o surrealismo parisino, outro, o Dada alemán, berlinés, e despois todo o constructivismo que emerxe da Revolución Rusa, Saitek, Rodchenko, etc. El, xa digo, sigue con ese asunto das agrupacións, sigue co salonismo, sigue coa idealización da paisaxe, sigue coa idea de que calquera tempo pasado foi mellor, e sigue con isto que eu denomino aí porque era moi longo e non me cabía, con unha ideoloxía paisaxística que lle encanta ao nacionalcatolicismo, e en gran medida el é o fotógrafo desto. Vamos ver as súas fotos. Traio aquí, isto é unha fotografía del. Diredes, isto ten unha pinta de pintura tremenda. Bueno, pois, aí o tedes. Este é un cadro de Monet. Eu fago trampas, non? O cadro de Monet quito e a cor, porque quero que se comparen, digamos, o que é o golpe do pincel. Pasa que, claro, o que é na foto da dereita o golpe do pincel e na esquerda o golpe do bromóleo e do que lle chaman as impresións nobres, etc. E isto é a cuestión, verdade? Efectivamente, é o traballo del impresionante. Eu creo que hai tres grandes pictorialistas no Estado, un é o catalán anterior a el, Pla i Giannini, e despois queda un tipo que era enxeñeiro, que foi fundador de CASA, Compañía Aeronáutica Sociedade Anónima, isto que se chamaba Ortiz Echagüe, e Smith de las Heras, e son os tres grandes que siguen facendo este pictorialismo até os anos 60, 60 e tantos. Eu penso que as últimas fotos de Ortiz Echagüe deben de ser do ano 66, cando xa estaban en marcha os procesos digamos, de primeiras folgas da universidade, as primeiras folgas obreiras, e para eles o tempo non pasaba. Hai que comprender, en descargo deles tamén, que non era fácil nunha situación de asfixia como o franquismo. Isto é unha fotografía de 1893 que podía ser asinada por el. E outra vez seguimos, é dicir, nos anos 40, 50, 60, pois coa mesma composición, digamos, intelectual que os pioneiros dos anos de principios de século. Mesmos títulos, verdade? E para terminar, volveus a mover, bueno, isto, pois pasarei revista a un par de fotógrafos, que son Blanco Amor e Jean Diosede. Haberá quen se pregunte, e como non está aquí José Suárez? Porque non estaba, é dicir, porque está exiliado, é dicir, porque Suárez no 36 considera máis seguro para a súa integridade física estar fora que dentro. Blanco Amor está a cabalo entre isto, ven e vai a América, e isto pois é unha fotografía do Paraño, aí perto, bueno, o concello, penso, se alguén é de por ali, do Irixo, e xa é unha paisaxe, xa, é dicir, de unha inmensa potencia, porque é, digamos, unha paisaxe descarnada, unha paisaxe pelada, e non é precisamente amable. E isto é a visión, isto é en Chile, non? Pero de alguma maneira traio isto porque isto é paisaxe, e de alguma maneira isto infórmanos da perspectiva de Blanco Amor. E esta fotografía, que tamén é en Chile, tamén de Blanco Amor, que afirmaría perfectamente Robert Frank, que ten no seu libro Os Americanos, ten algo moi parecido a isto.
E esta é unha foto do piñeiro, pero vos dadesvos de conta que este piñeiro non é o piñeiro dos que víamos esa placidez, non? É un piñeiro agredido, aí estános anunciando pois, o vento constante que fai que o piñeiro teña que deitarse e que as súas polas crezan nunha única dirección. E finalmente termino con 3 fotografías aquí de Jean Dieussed que xa é, fixádevos, unha paisaxe diferente. As paisaxes que vimos, esas que vimos ao principio, de grandes superficies, pois serían unha paisaxe sintética, por decirlo de alguna maneira, verdade? Aí recóllense diferentes elementos e tal, mentras que isto é a paisaxe analítica que vou fixar nestas leiras aí ordenadas desta maneira. Bueno, pois xa sabedes, será aproximadamente na zona non moi lonxe da Ribeira Sacra. Aquí, ese campo reducidísimo, seguramente Betanzos, e esos serán as polas de lúpulo de onde se tira a cervexa. E aquí, outra vez, tampouco eses piñeiros son piñeiros, pero penso que aquí termino, efectivamente, quixera agora investir un par de minutos en facer esa observación que prometín facer. Publiquei, vou ser completamente sincero, publiquei o primeiro artigo sobre fotografía, se non me falla a min a memoria, no ano 84. Pasaron 38 anos. E podo dicer que este encargo foi o máis complexo, o máis difícil para esta exposición que me fixeron na miña vida, ata o punto de que isto é únicamente unha fracción mínima do tal. Eu acostumo cando teño que escribir un artigo, sexa de 4 folios ou sexa de 30, facer un pequeno esquema, digamos, unha especie de índice que vou ampliando, que vou facendo referencias tal, vou facendo propostas, leo isto, vou á bibliografía e confronto esas propostas, e eu levaba 20 e tantos días e non tiña absolutamente escrito nada. E entón dixen, pero que me está pasando aquí? Que está pasando aquí? E entón, pois, comecei a darlle voltas á realidade e entón construín unha pequena cronoloxía que vou ler, que me vai levar lela uns 20 segundos, que, por decirlo así, as consecuencias, é dicir, digamos, os esteos que terman das miñas dúbidas á hora de concretizar un artigo e unha charla que se me pedía de 40-45 minutos. A cronoloxía que leo é a seguinte. 1985 desaparece a Bienal Luguesa de Fotografía. 1985 tamén desaparece a revista de fotografía 40x50. Ano 2000 desaparece a Fotobienal de Vigo. 2010 o Arquivo Llanos fica ali, digamos, abandonado no Museo Etnolóxico de Ribadavia. No ano 2011 conxélase a inauguración do Centro Galego de Fotografía, un edificio que estaba feito en Vigo, que costara 2,5 millóns de euros, que eran 1.300 metros cadrados, 4 andares, a parte abaixo zona de entrada de camións, etc. 2011 féchase o Arquivo Pacheco de Vigo. No ano 2012 desaparecen todas as materias de fotografía do grau de comunicación audiovisual. No ano 2021 desaparece o CEGAI, Centro Galego de Artes da Imaxe, para convertirse na Fototeca de Galicia. No ano 2021 tamén o Centro Galego de Fotografía, o que lle decía eu antes cando Marga fixo a alusión, convértese nunha oficina de Deputación de Pontevedra, é dicir, 1.300 metros cadrados para unha oficina na Deputación. A Facultade de Historia de Arte da USC non ofrece ningunha materia de fotografía, tampouco ofrece no ano 2022 a Facultade de Belas Artes de Vigo, que ofrece unha asignatura, unha materia de fotografía. A Facultade da Historia de Arte da Universidade de Vigo non ofrece ningunha. Desaparece o Outono Fotográfico de Ourense. A Facultade de Publicidade de Vigo non ofrece ningunha materia tampouco de fotografía, e nos últimos 3 anos nas 4 revistas culturais de referencia non se publica ningún artigo de fotografía.
E entón entendín por que eu non era quen de arrancar. Non era quen de arrancar porque eu realmente estaba iniciando un proceso de investigación, digamos, tiña necesidade de tripar un camiño que ninguén tripara previamente. Con isto que quero dicir? Pois quero dicir e dirixirme sobre todo ás organizadoras que pido disculpas se é que a palestra non deu os resultados apetecidos e non satisfaceu o que se esperaba. Verdadeiramente isto pero de alguna maneira a min isto interesoume porque digo, pero isto non existe. Eso continuareino, pero será algo que me leve ao mellor 6, 8 ou 10 meses máis. E tamén a vos pido disculpas se que esperabades outra cousa e non a tenéis. Moito obrigado e máis nada. E se alguén quere facer algunha observación tal, pois non sei isto, Soliña, canto tempo temos? Temos 5 minutos, que é moitísimo tempo. Alguén se anima? Atopaches algunha paisaxe máis na que houbera non vai ben, na que houbera traballo como esa da mina de Viveiro, e que me pareceu ademais moi organizado tamén o traballo por capas horizontais, bueno, pareceume tremendamente interesante e diferente, non? Esa fotografía, por se encontrás algunha máis dese estilo ou algún comentario respecto. Non, de verdade, Soliña, se houbera encontrado, houbera colocado, porque esa a mí me parece unha fotografía de verdade magistral. Que pasa? Xa fixe unha referencia por iso digo que eu vou continuar con este traballo, no sentido seguinte, eu vin, pois, eu que sei, ao mellor o 10% de fotografías que tiña que ver, para un traballo que pretenda ser exhaustivo. Eu que son de ciencias, esa é a miña procedencia, pois sei que de nada vale construir unha lei e que esa lei se leve cumplindo 50 ou 500 anos se un día algo viola esa lei, todo se cae abaixo e haberá que reelaborar de novo algo. Entón, xa digo, vendo tan pouco, especialmente porque das outras, deses 3 álbumes, Portfolio de Galicia e os outros 2, pois ao mellor cheguei a ver un 40 ou un 50%, pero de vida gallega que é dicir, en vida gallega son miles e miles e miles de fotografías, pois eu vin ao mellor unha porcentaxe que debe ser un 2 ou un 3%. Simplemente eu con este traballo terminei antonte, quero dicir, levo metido desde que ti me solicitaxe Soliña, pois traballando 3 ou 4 horas diarias, e sobre todo improvisando e vendo fotografías. Non atopei outra cousa, o cal non quere dicir que non haxa, e máis, estou casi convencido de que hai por parte do propio Federico Maciñeira. Como vin eso, dirixinme a traballos del, pero eran outro tipo de cousas, porque era xa moito de excavacións, de mámoas, de castros, este tipo de cousas, non? Pero así, digamos, xa este outro tipo de traballo non é tanto o traballo ligado ao Sacho ou ao Legón, como din na miña terra, senón, pois é a traballo semi-industrial, verdade? Canteiras e isto. Pois, iso foi o único que topei e por iso puxen. Solo un comentario, Víctor, sobre a última parte da túa última intervención, que me parece de gran interese, porque aí hai a conxunción, hai a aparición, por unha banda, nos anos 80-90, de toda unha eclosión de consideración da foto e de políticas da foto como patrimonio e como nova aprendizaxe, porque tiña sido moi ocultada e moi desvalorizada a nivel público, e un cambio, un xiro nesa mesma política e nos espazos. Ao mesmo tempo, tamén é verdade que aparecen espazos expositivos. Habría que ver,
Na cidade de Santiago mantéñense espazos expositivos, na Universidade, o Museo do Pobo Galego fai moito, aparecen pequenos espazos. En Ourense non está o tono fotográfico, pero si Vítor Neves e outros organizan as súas historias, pero pasa a ser algo como aquelas iniciativas dos anos 70, con moi poucos medios, que vas buscando o oco e que plantexas un pequeno traballo. Pero é verdade que hai o que tú apuntas, un gran cuestionamento da política sobre a foto, e desde logo é verdade que nesta facultade, aínda que en comunicación audiovisual se mantén optativa, non é hexemónico o pensamento ao redor da foto como ben necesario para a formación, cousa que tenta. Claro, no, eu... Se traduce na práctica fotográfica, e con que medios e os recúos en determinadas prácticas. Claro. Pero, recoñecendo tamén esas ínsulas que hai de intentar resistir e de facer propostas. Pero, que é moi complicado, efectivamente. Claro, é que o que di Marga ten toda a razón do mundo. O que ocorre é o seguinte, que eu, Marga e Meixo coñecémonos desde hai máis de 40 anos e sabe que son unha persoa optimista. Que ocorre? Que eu vexo o seguinte, aproximadamente no ano 70, por poñer unha data, a fotografía, digamos, en todo o mundo, muda esencialmente, porque a fotografía entra nas universidades, entra nos museos, entra nos circuitos comerciais e entra no territorio da crítica. É dicir, a partir de aí, por exemplo, no ano 79, creo que en Estados Unidos, 81, creo que aquí, publicase o libro de Roland Barthes, de Susan Sontag, sobre a fotografía. O ano seguinte, Barthes publica A Cámara Clara. E entón, digamos, comeza a crítica. O cambio nese territorio é radical. Acabo de poñer aí esa fotografía do río Snake de Ansel Adams. Ansel Adams, un dos grandes mestres da fotografía mundial, de paisaxe, que é o que nos convoca aquí, estaba vendendo as súas fotos en 1860 tantos en $300. Hoxe, as fotografías de Ansel Adams estánse vendendo en $800.000. Quero dicir que o cambio é radical neste nivel, pero tamén noutros, quero dicir, Andreas Gursky ou Cindy Sherman están vendendo as súas fotos por 2, 3 millóns, unha foto por 2 ou 3 millóns. Quero dicir que aí hai un cambio. E é o que vexo o seguinte, no ano 70, digamos, un pouco máis adiante, no ano 75, no ano 78, cando morre o difuntiño, pois resulta que a fotografía galega se incorpora a eso, coas súas, digamos, deficiencias, pero se incorpora e aparece unha revista de fotografía e aparece unha bienal e aparecen proxectos que se van desenvolvendo. Marga é unha das persoas que aparece o libro fotográfico, Marga é responsable da edición de Salgado, por de Sebastián Salgado, aquí. E entón, un mira o futuro, quero dicir eu, un mira o futuro con optimismo. E hoxe eu, na altura do ano 2022, miro para atrás e digo, pero é que o problema é que isto se parou e vai marcha atrás. É dicir, hoxe a situación obxectivamente é moito peor que no ano 2000, é dicir, cando está, e a eso me refiro, claro, que digamos, é dicir, que por que en Vigo desaparece a fotobienal e desaparece o Centro Galego de Fotografía? Bueno, porque hai un par de alcaldes que por definirlos con educación, con moita educación, direi que son un par de senvergonzas, claro, isto por definirlos con educación. E entón, pois, profundamente sectarios e, sobre todo, profundamente incultos.
É dicir, a explicación que dá Carlos Príncipe aos organizadores da Bienal, eu fui unha das persoas que puxen en marcha a Bienal, nese momento xa non estaba, é que vos paguen a Bienal os vosos amigos do bloque, literalmente. E ademais esas dúas persoas non eran afiliadas. E algo parecido é a xustificación de Abel Caballero. Eso non se abrirá nunca porque non é unha idea miña. Pero se usted inaugure o que lle dan, ademais hai que ser tarado para que te entreguen un edificio que costou 2,5 millóns, a ti non che costa nada, e ti o único que tens que facer é inauguralo, e facerte as fotos e vender o proxecto como se fora teu. Pois nin eso. E entón xa digo, eso unido a outras cousas, é dicir, e eu vexo isto, xa non digo que isto fora subindo e que a partir do ano 2000 sube pero máis lentamente, non, eu penso que a partir do ano 2000 hai unha e tal, que o compromiso de alguén que é clave, que son os poderes públicos, é nulo. Pois claro que sí. Pero, de alguna maneira, isto... eu vexome na obriga de... Alégrome a intervención de Margarita, porque se comprende o que eu quero dicir. Se eu, sinceramente o digo, se eu afasto aspectos privados da miña vida, como pode ser as amizades, o amor e esas cousas, a miña vida, esencialmente, no que queda, foi a fotografía nos últimos 40 anos, e sigue sendo moito máis que a literatura, que é importante para mí.